Grupo autor da moción, dende o escano, señora Díaz. Perdón, un momento, denlle voz agora. No, en primeiro lugar, agradecer o resto dos grupos da oposición o voto favorable á moción. Señora Rodríguez, isto é como un frontón. Da igual o que propoñamos. Eu, mire, coñezo perfectamente, porque non lo repiten 50.000 veces, os orzamentos que adican a Risga. Nesta iniciativa non pedimos eso, pedimos que os problemas que temos na tramitación de Risga, fundamentalmente, nesa estadía temporal de tardanza de 9 meses, de 8 meses, de 7 meses, que melloren ou muden o sistema de tramitación. Isto que decía xustamente o Valedor do Pobo, que axudiquen provisionalmente despois resolveremos, porque a realidade é que temos a xente 9 meses sin ter, insisto, nada que levar á boca. En segundo lugar, señora Rodríguez, eu entendo que vostede leeu o informe do Consello Económico e Social. A min vostede me pasa pola extrema esquerda. O problema é que ten razón o señor Jorquera, como lle dixemos, por certo, a conselleira, que ese informe é unha emenda a totalidade das políticas do señor Alberto Núñez Feijóo. Ese é o problema, e vostede hoxe aquí vai primeiro botón dicindo que non a esta moción, dicindo que non a medidas a favor da pobreza infantil, dicindo que non as salvedades para mellorar a Risga, dicindo que non a atención dos dependentes e dicindo que non a atención dos plans de saúde mental, dicindo que non. Vostedes son os do non, e claro que ten razón o señor Losada. Mire, isto que se chama por algúns autores na realidade actual a economía da escravitude, este é o modelo que están concedendo vostedes, ou están mudando a orde social, claro que sí, é un modelo no que efectivamente nos queren convertir a todos en pobres, e mesmo estes autores están dicindo que agora mesmo a escravitude está nas nóminas, mesmo sendo asalariados e asalariadas, hai escravitude, porque non é que non cheguemos a final de mes, señora Rodríguez, é que os traballadores incorporados ao mercado laboral non teñen para comer, señora Rodríguez, ese é o modelo social que construen vostedes, por eso o Consello Económico e Social pon a voz de alarma e di que é unha barbaridade a fenda social que as súas políticas, non as nosas, dende a oposición, están a causar. E remato xa con algo fundamental que o dicías o señor Losada. O ciclo é pechado, señora Rodríguez. Aquí non somos parvas. E o ciclo é, baixamos os salarios, baixamos as cotizacións sociais, recadamos medios e menos impostos. O que nos decía pola mañan o señor conselleiro, resulta que caen os ingresos. E como caen os ingresos, en definitiva, despois o que facemos é, efectivamente, precarizar os servicios públicos. En definitiva, o que están a facer é que vostedes son antisistema e son os que se están cargando o escaso sistema de protección social que tiñamos no noso país. E, efectivamente, que vai facer hoxe vostede? Premer non a eses 177.000 persoas que non teñen nada. Nada, da igual que teñan consellera de Benestar ou de Traballo. Non existe. Gobernan contra a xente. Gracias.